Unha persoa trans é unha persoa que non se sinte identificada co xénero que lle puxeron ao nacer. Ser trans abarca, pois, dende chicos trans, chicas trans, xente de xénero non binario, no que entran, por exemplo, as persoas a xénero, xénero fluido. Hai máis, pero eu non estou moi posto nesos. E tamén intersexuais. As persoas intersexuais poden nacer con xenitais ambiguos, poden ter os órganos internos diferentes, e os cromosomas ter XXY, por exemplo. Unha persoa non binaria non se sinte identificada nin como home, nin como muller. Ou ben vai fluctuando, ou non se sinte ninguna cousa nin outra. E bueno, as persoas cis son o contrario das persoas trans. Son persoas que se sinten a gusto co xénero que lle asignaron a nacer. Para min, foi un proceso creo que longo, pero cada un temos os nosos tempos. Eu sobre todo o asimilei cando xa me iba na miña saúde física. Cando xa tiña pois moita ansiedade, tiña taquicardias, entón, no, iso non podía seguir así. Eu dende a miña infancia sempre souben que era diferente ao resto das rapazas, porque se supoñía que eu me tiña que parecer ás rapazas. Eu era diferente. Eu era moi parecido ao meu primo. Gustábame xogar pois a fútbol e tal, que non ten nada que ver con ser home ou ser muller. Que todo mundo pode xogar a eso. E tamén xogaba a todo, vamos. Porque os meus pais pasaban moito de ese rollo de ai, eres unha nena, non podes xogar con esto. No, da igual. Foi pasando o tempo e cando chegou a adolescencia empezaron os cambios físicos sobre os 11 anos que me baixou a regla. Eso foi un cambio bastante brutal. Porque, bueno, eu de antes non, de pequeno non concebía que iba a ter esos cambios. Despois tamén co dos peitos, foi un cambio super importante tamén. Antes, cando era pequeno, iba todos os días á praia, porque eu vivo ao lado da praia. Cando me saíron os peitos, pois, xa, deixei. Cando me din conta de que me gustaban as mulleres, pensaba que esa era a diferencia co resto das rapazas, non sei. Pero xa descubrín que non, porque tampouco me sentía a gusto con ese ambiente e tampouco me sentía a gusto con o meu corpo. Non era normal que unha rapaza lesbiana tamén sentira eso. O tempo pasou e con isto de YouTube pois cheguei a un vídeo de un rapaz trans de Estados Unidos que salía todo o proceso del, incluso coa operación de peito e todo. E aí foi cando xa pensei, bueno, pois isto é o que me pasa a mí. Primeiro foi contarlo aos amigos. Todo guai, ningún problema, vamos, todo o contrario. Todo o contrario. E despois foi primeiro a miña nai e despois o meu pai. Ao principio mal, pero agora todo perfecto, claro. O que pasa é que ao principio, como a maioría dos pais, no, preocupanse pois polo benestar do seu fillo ou a súa filla. E cando nace un bebé, xa ao decirlles un xénero, eles formanse como unha especie de expectativas na súa mente. Todo o que se saia dai les vais costar máis entendelo ou tal. Pero eu creo que ao final, bueno, despois foi ao resto da familia tamén. Todo bastante ben. Eu pensaba que iba a ir peor, pero que, bueno, como unha amiga tiña un outro amigo que era trans, púxome en contacto con él. Ese rapaz xa me puxo en contacto co psicólogo.
psicólogo estiven 3-4 meses, máis ou menos. E despois xa me derivou a endocrino. Bueno, despois de facerme o test maldito. O test de Minnesota se chama. E son 300 e pico preguntas, que son preguntas sobre roles de xénero super estereotipados. Malísimos. Son, por exemplo, se te gustaría ser militar, se te gustaría ser bibliotecario, se te gustan as poesías, se te gusta ir ao teatro... Movidas así. Hai preguntas sobre se pensas que te persigan pola rúa... Ao ser tantas preguntas, eu ao final xa non sabía nin que contestaba, nin que non... Era unha aliada. Pero bueno, todo ben. Que eso, a ver cando quita tamén. Porque claro, como está no DSM-5, un manual de saúde mental. É polo que se rixe toda a psicoloxía do mundo inteiro. Como está aí, nos tratan como enfermos mentais. E por eso nos fan os test. Para diagnosticarnos disforia de xénero. É necesario que diagnostiquen a disforia de xénero para poder avanzar se quere chegar ás hormonas. Pero non toda a xente trans quere chegar ás hormonas. Hai xente trans que se hormona e que se opera. Hai xente trans que non se hormona e se opera. Hai xente trans que non se opera e se hormona. E hai xente trans que ninguna cosa nin outra. Unha vez se diagnostican a disforia de xénero, o seguinte paso que dá o psicólogo é mandarte a endocrino o endocrino para que che den as hormonas. Pois o funcionamento das hormonas é para ter os cambios físicos do xénero que co que ti te sentes identificada. Por exemplo, no meu caso, pois pelos na, o sea, barba, cambio de voz, obviamente. Cosas así. Os cambios da pubertade que non tivemos antes. Pois as hormonas con respecto aos rapaces trans que eu coñezo, porque as rapazas trans van diferente. O que eu tomo son testosterona, que bueno, así que é como unha ampolla que non la teñen que pinchar entre as cachas e o remate da espalda, máis ou menos. Os plazos de pincharse dependen de cada un. En primeiro me deron 6 meses 100 miligramos cada 30 días, pero como iso era moi pouco, ao ver os análisis a endocrino, viu que era moi pouco, subime a 250 miligramos cada 30 días. Estive en outros 6 meses así. Despois deume 100 miligramos cada 15 días. E agora sigo igual. Antes de darnos as hormonas, nos fan firmar como un consentimento conforme nos aceptamos que nos den as hormonas. Cos todos os riscos que teñen e todo. Nos dan unhas follas que explican máis ou menos como son os cambios. E a testosterona é para sempre. Se non hai algúns cambios que volverían para atrás, ou se non volvería a ter a regla, porque teño os ovarios. Fan falta estar 2 anos en hormonas para poder cambiar tanto o nome como o xénero nos documentos oficiais. Piden unha barbaridade de cousas. Un certificado literal de nacemento, un documental que acredite que eu estou usando ese nome, en plan, pois, cartas que me poidan chegar, carnés que poida facer xa co nome ese. Mesmo tamén podes, tamén sirve o de captura de pantalla das redes sociais, conforme que eu estou usando ese nome. Informe dos médicos, tanto do psicólogo, que bueno, que eu do psicólogo xa o teño, mandanlle poñer cousas como que cumple criterios de disforia de xénero, porque o que nos teñen que diagnosticar,
incluindo disonancia persistente entre o sexo morfolóxico e o sentido, e non existencia de trastornos da personalidade que pudera influir na anterior disonancia. Esas tipo de cousas que lle mandan ao psicólogo poñer. Lle mando fiscal, de feito. Porque no que me deron do Rexistro Civil poñen unha cousa do fiscal e tamén que a endocrino, por exemplo, que especifique que levo 2 anos en hormonas. Ten que vir claro, porque senón denegan a movida. O cambio todo. Pois os cambios das hormonas no meu corpo foron, bueno, pouco a pouco. A voz foi bastante pouco a pouco, porque, bueno, ao principio se notábase algo, pero aínda seguía tendo así a voz de pito, a voz bastante aguda. Pero o 9º mes, en hormonas, foi xa a tope. Empezou a quedarse cada vez máis grave, máis pelo, sobre todo nas pernas, que parecen pernas de, eu que sei, super peludas, non? Bueno, pelos por a barriga, tamén pola cara, cada vez máis, van moi pouco a pouco, pero sí, cada vez máis. Os rasgos da cara, pois a mandíbula máis marcada, por exemplo, a nariz ancheoume ou algo. O bueno, é que se me foi a regla. Claro, iso é moi importante. Bueno, despois peito sí que se perde, pero bueno, como teño bastante, teño que usar camisetas compresoras. Eu empecé con esta, pero esta comprime por todo, entón era incómoda porque me doía moitas veces o estómago por iso, porque comprime toda esta parte comprimida. E agora uso deste tipo, que é como a de antes, pero que é de licra, isto está máis holgado, só comprime esta zona. E ten unha tela, é toda licra, pero por aquí con tela, entón comprime só a zona que ten que comprimir, que está moi ben. As hormonas sí que teñen moitos cambios psicolóxicos ou emocionais ou como se quería chamar. Ao principio estaba como moi alterado. Alterábame enseguida por todo, aunque sexa unha cousa minúscula, alterábame. O sea, estaba a que saltaba. Cada vez estou máis contento porque se reflicte como eu me quero ver. Antes era como máis cardo, como que a xente non se acercara moito. Agora non. Sigo sendo tímido porque eu son tímido, pero non son tanto como antes. Ay, a nivel emocional, houve unha época bastante curta que, por exemplo, cando vía unha cousa, un documental que me emocionaba ou tal, pois quería chorar, ou tiña ganas de chorar, pero como que as lágrimas me chegaban ata aquí, pero non salían. E iso foi unha sensación malísima. Con respecto a todos os cambios, sobre todo físicos, claramente, pois unha amiga que se chama Thais estaba facendo fotos cada mes, sí, cada mes, para que se noten os cambios físicos. Pois vendo as fotos, eu me vexo cambiado. Bastante cambiado, a verdade. Pero ben, bueno. Hola, soy André, tengo 25 años, soy un chico trans de Galicia.
Este va a ser mi vídeo de presentación. Decidí hacer estos vídeos porque a mí ver vídeos de YouTube de otros chicos trans me ayudó bastante. Y así también yo poder ayudar a otras personas. Con los vídeos que hago para YouTube, la intención es poder ayudar a otros rapaces trans en su proceso, tanto si aún están indecisos como si ya están en un proceso pero están en otro punto. O sea. Ya estoy en testosterona, menos mal. Primer mes en testosterona, 2 meses, 3 meses, y cuarto mes, 5 meses, 6 meses, 7 meses, 8 meses, 9 meses, 10 y 11 meses. Y este es el vídeo de un año en testosterona, que bueno, parece increíble que ya esté haciendo un año. Ahora estoy más tratando temas concretos, como por ejemplo los conceptos de qué es ser trans, cis, todo eso. Pues yo quiero operarme do peito, hacer la mastectomía. Los genitais no, porque no tengo disforia. Por eso, a endocrino, o 11 de febrero de este año, fíxome o volante que me deriva a cirugía plástica. Neste proceso tive a primeira cita a primeros de marzo, o sea, o mes seguinte, en cirugía plástica. Miraronme o peito e tal, todo parecía que todo era normal. Mandarme facer as probas preoperatorias e que despois volveran. A mediados de marzo volvín otra vez, pero allí atendeume otro cirurxán que no era que me atendera de otra vez. Me dijo que bueno, que eso tenía que ir para la Xunta, que lo tenían que aprobar, que todos estos, o sea, as mastectomías dos rapaces trans que lle estaban chegando, que estaban todas paralizadas esperando a que lles dixeran como teñen que facer e tal, porque non hai un protocolo con respecto a isto nos Sergas. Entón, a miña operación, como outras de rapaces trans, está paralizada pola Consellería de Sanidade. E ese mesmo cirurxán me dixo que sen 2 meses, porque era a lista de espera que tiñan aí, que sen 2 meses non me chamaban nin pa operar, nin pa decirme nada, que puxeron a reclamación. Entón, puxen o 25 de maio deste ano, puxen unha reclamación, pois bueno, non me contestaron, pero pola endocrino, sí que sei que están xa co tema das operacións en marcha, xa que sí que nos van a operar. Estoy en la lista de espera para hacer la mastectomía pola Seguridad Social en Coruña. Ya me llamó tamén el cirujano para firmar el consentimiento informado y ya hice las pruebas preoperatorias. O sea que ahora estoy esperando a que me llame el anestesista para ya operar y ya está. ¿Qué debía hacer? Paséme una vida haciendo. Negome a cacar o responder con el silencio. As persoas trans hoxendía aínda nos temos que enfrentar a determinados problemas. Se non temos o DNI cambiado, pois ir a buscar un paquete ou que un porteiro na discoteca che pida o DNI, sabes? Pode traerche moitos problemas. Despois tamén o traballo, sobre todo as rapazas trans, é moi bastante máis difícil que encontrar traballo. O tema da patoloxización, que ao estar no manual de enfermedades mentais, pois é un rollo. O ter que ir ao psicólogo, que che teñen que diagnosticar, estás moi atado a eso. O tema do psicólogo, dos tests, é unha barbaridade.
Bueno, nos en na Coruña aínda temos sorte, porque tanto psicólogo como endocrino nos tratan moi ben, son moi bons profesionais. Que xa o psicólogo, por exemplo, di que fai os test porque o obligan, non porque sexan necesarios, que non considera que sexan necesarios. Sorte, pero por exemplo, noutras comunidades autónomas que teñen UTICs, que as UTICs son Unidades de Trastorno de Identidade de Xénero. Xa ese nome é terrible. E ali, sobre todo nas UTICs, tratan a xente moi mal, porque se non entras cos roles super estereotipados de xénero, xa non che dan o visto bo pa que che den as hormonas, por exemplo. Unímonos para reclamar cunha súa voz o fin da patoloxización da transexualidade. A transexualidade é unha variante máis da sexualidade humana. Así o afirma a sexoloxía e psicoloxía. Non é unha enfermidade. As identidades non se diagnostican. A posición da psiquiatría e da sanidade, dende entón, viola claramente a Declaración Universal dos Dereitos Humanos. Un dos maiores problemas que temos a xente trans é a transfobia, obviamente. No ámbito LGTB, sorprendentemente, tamén se dá. Tiña que ser xente que tiña que estar máis concienciada, porque eles tamén están sufrindo a opresión, están sufrindo a homofobia, pero non. Por exemplo, cando alguén ven ligar contigo, lle dis que eres trans, che pregunta que si estás operado, que tes entre as pernas ou que sexa, sen ningún tipo de remordimiento nin nada. Se lle dis que non estás operado ou tal, xa igual che mandan a pasear. O que lle diría a unha persoa trans que está a punto de empezar ou que aínda non o ten moi claro ou tal, pois é que sexan eles mesmos ou elas mesmas, sen importar o que lle diga o resto das persoas, que teñan moita paciencia, sobre todo porque dende que vai ao psicólogo ata que lle dan as hormonas, se queren chegar as hormonas. É un proceso bastante longo. Moita paciencia tamén, sobre todo coa familia, cos pais e demais, porque lles custa asimilarlo. A algúns pais non lle custa, pero a ver, normalmente lles custa asimilarlo, pero con tempo é que che van vendo que é unha cousa do máis normal, que non é nada malo ser trans, pois o van vendo bastante ben. Por exemplo, se son menores, poden acudir a Arelas, que é unha asociación de familiares de menores trans, a nivel galego, Arelas. E despois tamén hai unha asociación que máis ben de adultos trans, que se chama Asociación Transforma Unión Trans. Moito ánimo a toda a xente trans, que, bueno, que pouco a pouco se van conseguindo as cousas e que todo chega. As familias das persoas trans que ou amigos que irán a esa persoa igual que antes, porque é a mesma persoa que antes, o que pasa é que se van a producir unha serie de cambios e xa está, pero é a mesma persoa, o sea, que irán igual.